A parroquia de Ribela xa era coñecida polos seus problemas de cobertura, pero que agora tamén o é porque a Igrexa non quere restaurar o patrimonio que ten a parroquia. Comezamos. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a este xornal semanal. Antes de volver a falar de Ribela, temos que volver a ese edificio do MAME, no que estivamos a semana pasada recollendo premios de Bumbio. E é que a Garda Civil detivo a 2 persoas por tráfico de drogas. Concretamente son un home natural de Vilagarcía de Arousa e unha muller estradense. O varón quedou en prisión provisional debido a que estaba nun terceiro grao por motivos similares. Tras esta detención, anúlase ese terceiro grao. Pola contra, a muller quedou en liberdade con cargos. Avanzábamos no inicio deste xornal semanal. A parroquia de Ribela ten problemas coa Igrexa debido a que esta non quere restaurar o patrimonio que ten na parroquia. A negativa de restaurar o Río de Cura, como xa avanzamos na xornal semanal da semana pasada, agora a Igrexa tampouco vai restaurar a imaxe de Santa Mariña de Ribela, aínda que pagarían os feligreses. Fontes veciñais aseguraban este sábado ao Xornal da Estrada que manteñen a esperanza de que finalmente se poida restaurar a imaxe de Santa Mariña. En relación ao Río do Cura, desde a Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego destacaron que tanto a Lei do Solo de Galicia como a Lei de Rehabilitación de Galicia indican que os propietarios están obrigados a manter as súas propiedades en perfectas condicións de salubridade, seguridade e ornato público. E que o artigo 6 do Código Civil establece que a ignorancia das leis non excusa o seu cumprimento, polo que o arcebispado estaría obrigado a restaurar o río. O descontento na parroquia vai increchendo debido a que tamén outras propiedades da Igrexa están en mal estado, como poden ser a Casa do Cura ou o Muiño do Cura. Un coche bateu contra unha farola en Serafín Pazo. Todo mentres intentaba baixar desde a farola ata a avenida Benito Vigo, algo que está completamente prohibido. Ademais, no souto de vía saíuse un vehículo da vía sen resultar ninguén ferido. O PP respondeu ás queixas trasladadas polo BNG hai unha semana en relación cos cables de telefonía caídos. Desde xaneiro de 2024 tramitaron 40 incidencias, das que 13 aínda están por resolver. Xoán Reices do BNG respondeu que no PP como burócratas son moi bons, pero como políticos nefastos. Luís López Bueno acusou ao goberno municipal de manipular as cifras da remanente. Alberto Blanco respondeulles que os políticos non son os encargados de realizala. Gonzalo Louzao anunciou no pleno que vai solicitar a Xunta a cesión de ramos vellos da PO 841. Será para acondicionar as zonas verdes. A semana que ven os políticos tratarán tamén a negativa a Altre. Este foi o asunto que defendeu Mar Blanco no Politicando desta semana. Na Estrada baixaron as denuncias por violencia de xénero. Ademais, a Praza do Mercado acolleu o acto polo Día do Autismo. O Punto Limpo rexistrou un novo roubo aínda sen estar aberto. Reabrirá despois da Semana Santa. A Zona Azul fixo 11 anos regulando o tráfico da estrada. Comezou en 5 rúas e pouco a pouco foise estendendo e, de feito, na actualidade hai máis solicitudes de expansión. A Nacional 640 comezará a repararse en Cuntis a semana que ven. Tras isto, prevese que as obras continúen pola estrada. O Concello está levando a cabo labores de mellora de seguridade viaria no casco urbano. A principal obra é o repintado de 30 pasos de peóns. Educación destinará 460.000 euros a melloras en centros educativos do Concello. Concretamente será no Ismael García Barros e no CEIP do Foxo. A Estrada acolleu esta fin de semana o 9º Salón do Vehículo de Ocasión. Nela había máis de 300 vehículos que rondaban prezos de entre os 4.000 e os 20.000 euros. E así poñemos punto final a este xornal semanal. Moitas grazas por sempre estar aí. Vémonos a semana que ven.